A pregunta sobre os inicios da literatura é unha pregunta moi difícil de contestar. Eu penso que un non é consciente do momento en que dá o paso ata se converter en autor, senón que é algo que se vai producindo de maneira gradual na túa mocidade, non? O que si teño claro, eso sí que o teño claro, é que primeiro hai que ser un magnífico lector, non? Na medida en que teñas moito pouso de lecturas, pois vas poder depurar a túa lingua literaria, non? No meu caso, esa transición, ademais, non é, como dicía antes, consciente, porque empecé a escribir no instituto, colaborando nunha revista desas normais que se fan nun instituto, e non tiña conciencia nese momento de que ia ser un autor dentro da literatura galega. Por iso penso que o paso foi paulatino e breve, non? En calquera caso, o que marca os meus inicios xa como escritor consciente veñen dados porque con 20 anos pois recibo un premio de narracións do Modesto Figueiredo, o Pedrón de Ouro, e iso, en certa maneira, deulle azas á miña creación literaria, porque había alguén que entendía que o que eu estaba a facer pois tiña algún interese, non? Eu creo que se marcou un antes e un despois na miña escrita, que xa digo que viña de moito atrás, non?